Ola, moi boas noites e benvidos á Conversa, que nesta ocasión ten como invitada a unha muller que, a pesar da súa xuventude, pois xa ten un nome que sona, pois eso, casi como ao dun persoeiro egrexo, un persoeiro moi consolidado no mundo da literatura. Pero, ademais da literatura, ela tamén ten traballado noutros ámbitos moi diversos. Por exemplo, no mundo da televisión, é unha comunicadora excepcional. Estou a falar de Yolanda Castaño, poeta, presentadora e moitas outras cousas máis. Moi boas noites, Yolanda. Bueno, moitas grazas, boas noites, que tal? Pois moi ben, moitas grazas, non tes que dar máis, porque realmente estou a dicir auténticas verdades, non é así? Bueno, non o sei, non é tanto. Tú eres modesta, entón has de dicir que non, pero realmente, como dicía, a pesar da tua xuventude, xa de casi xugando coas palabras e sendo redundantes, sendo moi xoven, con 21 anos, acadaches o Premio da Crítica, cousa bastante infrecuente, non? De que alguén con esa idade consiga un premio tan relevante como o Premio da Crítica. Que lembras daquel momento? A verdade que estive botando así un ollo por aí, creo que fun a gañadora máis moza, pero non só ao mellor libro de poesía en galego, senón tamén así da versión en castelán e de toda a historia do premio. Claudio Rodríguez creo que tamén fora un dos gañadores máis novos e tal, pero aí andábamos e tal. A verdade que foi casi un antes e un despois, eu notei así un antes e despois unha inflexión, non hai, porque é certo que non era moi habitual, non? Entón, bueno, a verdade que foi un alegrón grande, non? E sí que pois tamén significou un pouco así o trampolín para ampliar públicos, saltar un poquinho tamén ao circuito estatal e tal, e, bueno, foi unha cousa, pois, boa cousa para min e que disfrutei moito, claro. Sí, ademais, vivimos nun país que normalmente os premios sempre se dan cando un está a piques casi de morrer, os recoñecementos son moi tardíos, non? Eu son moi crítica con este país nese sentido, Vila. Aquí somos moi xerontófilos, non? Diría eu, ou seja, gustanos moito recoñecer, pero incluso cando xa pasou o momento mesmo álxido da carreira dunha persoa, non? E eu penso que eso, xa te digo, son moi crítica, penso que deberíamos revisar esas actitudes e, por suposto, que está moi ben e que hai momentos para o recoñecemento así de toda unha trayectoria, tal e cual, pero ás veces hai outro tipo de premios, non? Ao mellor non quero concretar tanto, pero que sí que hai que apostar. A ver, é certo que non che estou falando de xente de 20 e pico como era uno naquela altura, ao mellor tampouco hai que pasarse a outro extremo, non? Pero hai artistas ou profesionais que están no culmen, no cumio da súa carreira, pois ao mellor cando teñen 40 anos ou 40 e pico, unha cousa así. Non, nos gustanos esperar a que teñan 70 tantos, 80, non? Cando bastante faz con resistir e seguir traballando, non? Pero bastante faz, está moi ben, pero creo que moitas veces unha inxección, un pulo así de enerxía e de recoñecemento estaría ben pois nese momento álxido de 40, 40 e pico. Cando estás no cumio, como dicías ti. Exactamente, claro. Sí, pero parece que hai que ter unha proveiteidade, parece os recoñecementos, porque dicimos, e incluso eu teño un amigo, un colega de profesión que sempre dicía que el agradecería moito que non lle fixeran homenaxes porque sabía que iban facer de morto e ademais normalmente que iban, no mellor dos casos, poñerlle unha estatua na praza que menos lle gustaría do seu pobo, a cal el nunca visitaba, non? Tú pensas que tamén hai algo desto nas homenaxes, non? Que se fan a destempo e se fan sin pensar moito digo, en apoiar a carreira realmente dunha persoa, non? Ou seja, se fan cando seguramente menos falta fan, non? A ver, que non estou en contra de efemérides como o Día das Letras Galegas, que como sabes se fai a escritores ou escritoras que leven máis de 10 anos mortos, e tal, vale, está ben, non a quita ninguén, e a min estou a favor dela, e se non houvese un Día das Letras Galegas, ainda se pensaría menos, se acordaría menos a sociedade da literatura galega, pero tamén hai que ter algún recoñecemento e algún
pulo, a xente cando está traballando, cando é xusto no momento no que de veras lle fai falta, non a touro pasado, cando xa, pois, xa digo, xa fixeron boa parte do seu maior traballo, do seu maior esforzo, e simplemente pois están aí, pois eso, xa digo, pois resistindo e tal e cual. É certo que aquí seguimos moito pensando en que o escritor bo é o escritor morto, o artista bo é a artista que xa pasou, e pois a morte ou a memoria ou o pasado pinta dunha pátina amable todo, pero no momento convivir ca contemporaneidade sempre é o complicado, sempre é o complexo, non? Recoñecer o veciño do lado, canto máis veciño sexa, máis nos custa, non? Parece que máis conflicto nos crea. Non somos moi amigos desto e eu penso que deberíamos xa de ir mudando estas actitudes. Pero falabas tamén, retomando un pouco o inicio da conversa e falando do premio, dicías que houve un antes e un despois. Un antes e un despois en ti mesma, digamos, como creadora, como autora, como poeta, ou máis ben foi un antes e un despois no recoñecemento, como dis, por parte de outros? Sí, na proxección, non, no traballo, porque claro, efectivamente a creación é, pois podíamos analizala de portas para dentro, como chamo eu, ou a creación de portas para fora, non? O que é a creación per se, non, a intimidade da tua escrita, do teu proceso creativo e tal, eso é unha cousa moi íntima na que pois non inflúen ese tipo de cousas, no que estás, pois eso, ti loitando coa tua propia voz e tratando de comunicarte, de expresarte o mellor posible, non? Pero despois, a creación de portas para fora, pois sí que é certo que depende pois, da publicación, dos altofalantes das plataformas que podan trasladar o teu traballo aos lectores e ás lectoras, non? Entonces, por exemplo, aí pois sí que atopas un poquinho máis de promoción, de divulgación e de que se difunda o teu traballo, porque do contrario quedaría metido nun caixón, non? Claro, e o fin último dun escritor, por moito que algúns digas que non, eu escribo para min, pero eu penso que sempre é chegar ao maior número de lectores. É que creo que é compatible, ou seja, creo que, claro que escribimos para nós, eu tamén escribo para min, non? Moitas veces a xente tamén que me di, ou rapazas ou rapaces que están empezando, que eu escribo para min, eu tamén, eu escribo para min, e gustaríame que me convencese a min primeiro, antes casi que a ninguén, o que estou escribindo, pero despois tamén, non é, claro, non é un monólogo, así falar para as paredes, quero dicir, tamén gusta que alguén escoite, reciba, e de algún xeito tamén haxa un feedback, non? E tamén eu, como son lectora tamén, pois tamén teño experiencia diso, non? E todos temos experimentado, pois, como ás veces nun escrito, non? Nun texto temos visto reflexados os nosos propios sentimentos, as nosas propias emocións, que ao mellor un día pasamos por elas e non as sabíamos expresar tan ben como esa persona, non? E supoño que ese é o íntimo diálogo que hai entre o escritor ou escritora e o lector. E xa que falas deso, non? De publicar, non publicar, ti, o teu primeiro, aparte de que escribiras para ti, pero xa como edición impresa, a primeira que viu a luz foi cando tiñas tan só 17 anos, non? Con Elevar as pálpebras, non? Como evolucionou a túa obra desde aquel entón, desde Elevar as pálpebras, ata agora mesmo? Como pensas ti que evolucionou a túa obra? Fíxate, pasaron 19 aniños, non? Que se dice pronto, pero claro, aí pasaron. Home, quero pensar que... Estás desvelando a túa idade, Bueno, tranqui, sin ningún tipo de problema, non? Claro, porque eres asquerosamente xoven, ves? Outros empezamos a tapada. Non tanto, pero costounos traballo chegar hasta aquí, e claro que sí, estamos orgullosas. Hai que estar orgullosos sempre da idade. Eu tamén penso. Entón, pois, quero pensar que... Perdona que te interrumpa, non? Yolanda, desto temos falado ti e eu noutras ocasións, e ti dicías agora do recoñecemento ou non, que está moi ben, non dalos cando estás a punto de que xa eres moi maior, pero sí que tú eres das persoas que valora e admira moito as persoas maiores, polo que nos ensinan, polos que a veces parece que vivimos nunha sociedade que hai que rexeitar a sabiduría de quen ten anos. Non, en absoluto. E o recoñecemento creo que ten que estar aí, e se debe, ademais, non? E hai moitas débedas con moita xente, non? Que ten traballado ímprobamente, non? E ademais, dunha maneira, entregada, sin buscar nada a cambio, e, bueno, absolutamente encomiable, non? Pero, bueno, claro, isto tamén é unha carreira de resistencia, non se nega, non? Pero volvemos ao tema da tua obra, como evolucionou? Dicías que agora que pasaron 19 anos... Bueno, quero pensar que sí, que evolucionou, claro, malo sería tamén, non? Eu supoño que a obra vai parella tamén do teu propio devir vital, non? Pois ti como persona tamén vas pasando por diferentes estadios, por diferentes así momentos e procesos, e o meu traballo literario pois vai moi da man diso, non? Por exemplo, neses primeiros anos desa efervescencia
adolescencia, casi posadolescente, pois eses primeiros libros que ademais saliron con bastante premura todos, non? O sea, como 3 libros en 3 anos, neses primeiros anos 90, non? Que tiñan moito que ver con ese proceso que estaba eu vivindo, non? Tamén de descoberta do corpo, do amor, mesmo do erotismo, non? É unha época importante da túa vida que tamén se manifesta no que escreves, non? Despois, xa se foi ralentizando todo un pouquiño máis, non? E apareceron máis outras temáticas, e interesaronme outras cousas, como a busca da identidade persoal e tal, logo a problemática da representación desa identidade, e, bueno, claro, eu como trato de ser honesta, de escribir daquilo que me toca, porque é algo así que me resulta eu, non son capaz de escribir, non me sae, pois obviamente, voume fixando, vou tratando os temas que tamén me tocan en cada momento. E aparte que pasaches, dicía ao inicio, que tú, ademais de ser escritora, ademais de ser poeta, pois fixeches unha descoberta, sobre todo a principios de século, empezaches a traballar moito en televisión, non? Non en van, por exemplo, fuches Premio Mestre Mateo, se non me lembro mal, no ano 2005, non? Por aquel programa impagable que era Mercuria. Acordaste de Mercuria, que xa choveu tamén, un anaco, sí. No 2005, non? Ou 2004 ou 2005. E que era un programa que se facía no Circuito Regional de Televisión Española, que foi casi como unha avanzadilla, porque naquele momento non había programas dese tipo, digamos, con ese formato cultural, no que estabas un pouco, a ver, cultural sí, pero as vanguardas era o que ti amosabas, non? Eu lembro-me de algún reportaxe teu que ademais facías, penso que había máis medios naquele entón, ademais tamén en Televisión Española mellor que agora, pero de facer programas incluso fora do Estado español, que achegaban realidades descoñecidas ata aquel momento. Como foi para ti a descoberta do mundo da televisión? Bueno, é que realmente, ás veces me preguntan que demo pode haber de parecido entre poesía e televisión, non? Home, eu penso que algo hai, que é a comunicación, e ti o sabes, porque tamén te dedicas á comunicación, e, bueno, obviamente a comunicación debe ser diferente. Pero de peor xeito que ti, é dicir, non son tan bon como a ti. Non é verdade, é unha cuestión de rexistros, ademais, entón, quero dicir, de personalidade, de gusto, de carácter e de rexistro tamén. Obviamente, a comunicación vai ser diferente se é desde a páxina dun libro de poemas ou desde a pantalla dun televisor, pero no fondo tamén se trata de comunicar ideas, emocións, sensacións, obviamente en cada caso tes que adecuarte a un medio, non? Pero sí que me apeteceu complementalo por aí. Despois de Filoloxía estudiei na Escola de Imaxe e Son da Coruña e presentei un proxecto á Televisión Española en Galicia que, curiosamente, o que decíamos hoxe de camiño, de estar no momento preciso un lugar axeitado, apareceu o meu proxecto xusto cando quedaba unha vacante, non? Deronme unha oportunidade que ao principio era tímida, pero como se viu que daba bo resultado, fixemos ese programa que foi a miña escola, porque aí foi onde aprendín todo, porque realmente, bueno, non había tanto meus medios como ti pensas e cadra, entón había que agudizar o inxenio e tal, e poder facer aqueles especiais Mercuria en Londres, en París, en Nova York, pois tamén amosando efectivamente as opcións de máis risco, de máis vanguarda, máis modernas dos nosos artistas, non? Galegos e galegas, pois en todos os xéneros, ademais, porque desde músicos hasta diseñadores, pasando por pintores e poetas, pois foi toda unha escola, desde logo, moi interesante. Pero realmente a televisión é verdade que, no teu caso, Yolanda, sempre se fala que as cámaras queren a un ou non o queren, non? A ti querente, pero eu penso que te queren a parte, ademais de pola tua fermosura, querente por como comunicas, esa é unha evidencia, esa é unha realidade. É dicir, tes unha soltura que non sempre é doado de ter. Eso, aprendíchelo, adquiríchelo ou é innato? Non me digas que non, porque así, e incluso diría, non só en televisión, eu non fai moito, víate presentando un acto de poetas de inversos, que é, señoras e señores telespectadores, un ciclo de poesía moi interesante, moi curioso, que dirixe Yolanda Castaño en colaboración co Concello da Coruña, polo que pasan poetas das nacionalidades máis diferentes. De aí xogas con ese versos, esa N que vai entre paréntesis, xogas moi ben co palabro, como digo, e véseche que tes esa experiencia e pareces a gran mantedora, é dicir, dun acto literario, e conxugas casi teatralidade. Por eso digo, é natural,
É de xenética ou aprendiches ou adquiriches, como fas? Ves, eu non penso que se me dea especialmente ben, ou polo menos, desde logo, no medio televisivo eu non me acabo de ver especialmente ben. No outro sí que che podo dar un poquinho máis a razón, inmodestamente, porque me apasiona tanto que o paso moi ben, estou super a gusto, e, bueno, eu co ciclo Poetas de Inversos é mellor que non fale porque cae se me baba, entonces, a verdade é que falo como cando os avós falan dos netos, pois igual falo eu do ciclo Poetas de Inversos, para min é un luxo bueno, enriquecedorísimo. Pero na tele costoume máis, e de feito penso que cada pequeniña cousa que fun aprendendo e que pode parecer que o fago con certa soltura, aprendino a base de moito. O seja, eu non son desas que teñen o don e xa naceron así, e xa teñen esa naturalidade diante da cámara, nin que nin sequera me fose doado e áxil e rápido aprendelo, sino que aprendino a base de moito tempo, non? Os seus 8 aniños en televisión, e claro, por exemplo, en Cifras e Letras foron moitos programas, creo que che comentaba. Preto de 1200 programas. Exactamente, preto de 1200 programas, entón, claro, xa é como dicir, chica, si con eso non aprendiches, xa, non sei, o sea, é que eres dura de, non? Entonces, foi a base de moito, porque non te penses que eu teño moita facilidade. E por que decidiches deixar Cifras e Letras? Pois porque, primeiro, había un cambio de estrutura, así que cambiaban de horario que o facía máis incompatible co meu traballo na literatura, non só en todos eses recitais, conferencias, charlas, obradoiros que eu ofrezo, que é boa parte do meu traballo, sino tamén dos que eu mesma xestiono, non? Como que o que nomeas o ciclo Poetas de Inversos, mensualmente na Coruña, o Festival de Poesía Ponte Poética en Pontevedra, unha chea de cousas nas que eu traballo que se desenvolve sobre todo en horario de tarde, entón xa se empezaba a facer incompatible, e xusto no mesmo momento foi cando me ofreceron esas 2 bolsas de creación en residencia das que disfrutei finalmente en 2011, bueno, eso me acabou de poñer así a... Que foron fora de España? Sí, en Rodas e en Múnich. Sí, no Centro Internacional de Traductores e Escritores de Rodas e na Vila Gualberta de Múnich. O sea, en Grecia e en Alemania. Sí, en Alemania. Eso me acabo de poñer en bandexa a decisión, non? Entón tiña que un pouco escoller entre continuar sendo a chica da tele ou seguir loitando por isto polo que levo loitando tantos anos, non? E a miña verdadeira vocación é a literatura e, bueno, pois para min ela ten sempre as de gañar. As de gañar. Pero aí está, falábamos antes de que eres unha persona xa recoñecida, dices que estuveches con 2 becas aí, ampliando un pouco, decir, ampliando todo o que hai por detrás da escrita, todas as técnicas, compartindo experiencias con outros autores de diferentes puntos de Europa, pero ti hoxe en día non paras, falabas agora de seminarios, de conferencias, estás rulando casi sempre. De feito, nos intentamos traerte este programa, xa levamos cerca de 2 meses para que ti puderas ver, e a tua xenda casi non o permitía. Que vergonza. Estás como que vergonza, por qué? Un desastre, pero si, non se pode estar a todo, pero pero contanos. Andamos de aquí para lá. Vergonza ninguna, eso de que sexas tan demandada fora das nosas fronteiras. Como se consigue acadar eso, Yolanda? Pois a base de eso, de andar xirando por aquí e por alá, e, bueno, pois eso, un que che coñece, programadores que te ven, outros poetas que os recomendan a alguén, pois esta persona funciona ben, bueno, eu mesma tamén fago o mesmo, ando por aí e o mellor vexo a alguén que vexo que me funciona ben e quero convidalo ao meu ciclo na Coruña, claro, obviamente, non? Pero sempre traes a xente que merece a pena, que paga a pena. Sí. Entón, non sexas tan inmodesta ahora, tan modesta, perdón, recoñece que a ti non é solamente porque rules e porque te coñezas, sino porque a túa obra é recoñecida fora de aquí, é demandada fora de aquí. Bueno, non sei, fomos tendo así sorte, algunhas traducións e tal, e, bueno, despois podemos desenvolvernos tamén en algúns idiomas, así por aí e tal, e temos capacidade de adaptación, porque tamén, date conta que eu me xoguei todo a isto, non? O sexa, quero dicir, eu fixe unha aposta persoal bastante forte, que non a todo mundo lle apeteceu facer, por exemplo, non? Que pois, para min isto é, pois, eu lle dedico o 100% do meu traballo, da miña vida, a miña enerxía, para min é a miña actividade central, non é pois, un hobby, nin algo secundario, nin nada, sino que eu me dedico un corpo e alma a isto, non? Entonces, pois, claro, son profesional, traballo disto e estou, pois, disposta e máis encantada de ir a onde me chamen e de traballar e de tomar unha relación mesmo, eso, profesional, seria e rigorosa co que eu fago, non? E entón, pois, poño toda a carne no asador tamén, eso é verdad. Entonces, pois, bueno, pois, eso, xa digo, xa son anos, claro, 19 anos, bueno, os 10 primeiros
me foi regular, claro, non? Pero despois, a base de meter horas, porque tamén todo é, non? Meter horas, dedicación, constancia, moi carreira de resistencia, como digo, entonces, bueno, pois vanse exportando os teus traballos, vanse traducindo e tal, pois un fala, outro tal, e se van ampliando un poquinho os círculos. Entón, pois efectivamente, traballo moito aquí en Galicia, pero tamén funciono no circuito estatal e tamén un poquinho no circuito internacional, non? Andamos saindo por aí e, bueno, pois unha cousa chama a outra. Unha cousa chama a outra, pero dime, sempre se dixo que da poesía era moi difícil vivir, non? Supoño que hoxe en día, e ademais coa aparición do libro electrónico, de que a edición cada vez costa máis, é ainda máis difícil vivir delo, é imposible vivir delo, ou polo contra tú ves albiscas algunha esperanza? Bueno, eu vivo diso, así que creo que hai que empezar a mudar tamén os prexuizos e os tópicos que ás veces repetimos, non? Vivir da poesía, primeiro, teríamos que definir que é vivir da poesía, non? Moitas veces, cando teño dúbidas con respecto ao meu oficio, boto man de outros, non? E mellor, pois, compárome ou saio da miña endogamia, do meu círculo dos meus colegas e do meu gremio e boto man de outros gremios, non? Que me explican moito mellor o que eu fago. Que é vivir da música? Supoño que vivir da música non é vivir das vendas dos discos, non? Supoño que os músicos que din vivir da música son os que viven pois de todo o que ten que ver ca música, que poden ser as vendas de discos, pero tamén os concertos, porque non? E iso tamén é un feito musical. Que sexa a tua actividade principal. Que sexa a tua actividade principal e todo beba de aí. Sí, claro, que beba todo de aí, non? Entón, por exemplo, eu, obviamente, da venda de libros é bastante improbable que viva ningún poeta, non? Pero xa non en Galicia, sino en España e mesmo en Europa, non? Pero das manifestacións poéticas, como son tamén, pois eso, o que sería para un músico os concertos, para nós son os recitais, as conferencias, os espectáculos poéticos, as charlas, tal. Entón, todo iso, pois, hai unha certa industria cultural que ten que ver con iso, que, pois, pode sustentar iso, que ás veces se vincula tamén a, pois, pequenos artigos, pequenos textos que se encargan aquí e alá, e despois eu tamén, pois, é certo que xestiono, fago algo de xestión cultural vinculada á poesía, non? Entón, entre unhas cousas e outras destas, eu sí que podo vivir da poesía. E penso que ás veces vive máis xente da que pensamos, porque temos unha mirada demasiado estreita, pensamos en xente que viva, pois eso, dos dereitos de autoría, que son escasos, pero en Galicia hai xente que pode vivir disto, incluso xente non demasiado publicada. Xa que falas eso da industria cultural, quedanos moi pouquiño tempo, non vou a afondar moito nas dificultades que ten a industria cultural en Galicia, nomeadamente hoxe en día, sino que quería facercho, preguntarche, para que me fixeras unha reflexión, en torno a unha frase que escoitei outro día a Loquillo nunha entrevista, na que dicía que a dereita rexeitaba a cultura, que a aborrecía ou que non a quería, e que a esquerda o que pretendía era apropiarse e adueñarse dela e das xentes que facían cultura. Que opinión che merece esa reflexión? Carai, ten un pouco de... ten certa base de verdade, cachen tal. Gustaríame que fosen mudando as cousas, pero é moi complicado, porque efectivamente, cando estás falando de esquerda e dereita, estás falando polo medio de correntes políticas, claro, e é certo que a política está en todo, non? Mesmo tamén na industria, pois eso, nos ciclos económicos e en todo, non? Para ben ou para mal. Entonces, pois, a mí me gustaría pensar que puidese desvincularse un pouco máis, non? Pero sí que é certo que da cultura, dos artistas, pois hai moitas veces quen utiliza moito para reencher de contidos, por exemplo, non? Para vehicular ideas, etc., pero tomándoos como un medio e non como un fin, que é o que ten que ser a cultura, un fin en si mesmo e non un medio, non? E debería, pois eso, interesar un pouco máis. A min, eso, pareceme unha relación sempre con certas tensións. Os poderes e a cultura, porque a cultura e o poder, pois, home, non casan moi ben, eso é verdad, ou seja, poderes de calquera cor, ademais. Non casan ben porque a cultura sempre cuestiona o poder, ou polo menos pono en dúbida e plantexa discursos alternativos, non? Entonces, aí sempre vai haber unha tensión. Gustaríame que se suavizasen esas tensións, non? Pois o galla que se suavicen, de verdade, Yolanda, pero para rematar tan só unha última cuestión. No ano 2001 te concedías unha entrevista na que titulaban coa seguinte frase túa: entre a literatura e a vida, quédome sempre coa vida.
sigues pensando mesmo 12 anos despois. Sigo pensando mesmo. Entre a literatura Ofrece moitas cousas a vida, verdad? Desde logo. Eu, a máis, son apaixonada, son fan, como dirían agora, son vida. fan total da vida. Entonces, se hai que escoller primeiro a vida, non? Pois, Yolanda, que nos sigas enchendo tamén as nosas vidas coa túa escrita, co teu xeito de ser, con esa sonrisa permanente. Eso sí, non sei por que te esqueciches hoxe dun signo identitario teu que é unha estrela que sempre levas nas túas manifestacións, nas túas presencias públicas. Sabes que pasa? Debemos de caer polo camiño, porque viñen bastante rápido de camiño hasta o plató desde Coruña, e me debeu de caer polo camiño. Esas cousas da celeridade da vida que vivimos. Exactamente. En calquer caso, como tú tes moito sosego, que sigas a telo e agardamos volver a contar contigo noutra ocasión para conversar tan distendidamente, tan amigablemente. Gracias por haber compartido este tempo con nós, cos nosos telespectadores sobre todo. Moitas grazas a ti, Vila, grazas. Gracias por todo. A todos vostedes tamén moitísimas gracias. Foi un placer compartir unha noite máis este ratiño con vostedes, e como non nesta ocasión cunha muller que deberíamos de dispoñer de moito máis tempo para que nos seguise a contar cousas tan interesantes. Pero xa o saben, o tempo non dá máis de sí, así que cando se vayan a cama, por favor, desexolles que teñan felices e dulces sonos, porque xa saben vostedes que sempre debemos de soñar.